Siendo las 10:05, se inicia mesa de contratación Barreiros, rehabilitación de firme LUP 610, enlace Praias Altar, Reinante, Glorieta As Catedrais, punto kilométrico 0150 a 1422. Expediente de contratación del año 2025, número 54. <clears throat> Continúa Estrabado. Sí, ben, unha vez publicada na plataforma de contratación a licitación, o anuncio de licitación desta obra de Barreiros, o día 23 de maio, concedendo os 26 días que marca a lei para a presentación de ofertas, que se terminaban ayer, ningunha empresa presentou oferta. Polo tanto, queda deserta a licitación e procederá a elevar ao órgano de contratación a acta para dar coñecemento desta a situación de deserta e remitir ao Servicio de Vías e Obras o expediente e os efectos oportunos. Bien, pois se cierra la sesión. Siendo las 10:08, inicia mesa de contratación a Fonsagrada Navia de Suarna, rehabilitación de firme LUP 1901, a Fonsagrada LU 530, Navia LU 722, punto kilométrico 4366 430 e punto kilométrico 22600 a 25312. Realizada con anterioridade á apertura da documentación administrativa del licitador presentado, que neste caso Sovisa Pavimentos e Obras SLU, y teniendo en cuenta que la misma está correcta, procede su admisión y a la apertura de los juicios de valor. Ovisa Pavimentos e Obras SLU. Memoria técnica, 26 páginas. Finalizada a apertura. Pasamos a deliberar. Siendo las 10:15, se inicia a mesa de contratación Castro de Rei a Pastoriza, rehabilitación de firme LUP 1106, Castro de Rei LUP 1611, Reigosa, Campo do Oso LU 125. Punto kilométrico 000 a 7682, punto kilométrico 9500 a 1000 e punto kilométrico 10500 a 11740. Expediente de contratación del año 2025, número 41. Ben, procedo a dar cuenta de las valoraciones de la oferta técnica, o sea, de los criterios de juicio de valor, que son las siguientes. Cholo SL obtiene una puntuación de 13,50 puntos. Construcciones San de Lugo SL obtiene una puntuación de 7,5 puntos. Francisco Gómez Cicía SL obtiene una puntuación de 12,71 puntos. Grupo Vascos 2008 SL obtiene una puntuación de 10,75 puntos. Ordescon SL obtiene una puntuación de 8 puntos. Ovisa Pavimentos y Obras SLU obtiene una puntuación de 13,50 puntos. Y Provisa Vías y Obras SLU obtiene una puntuación de 13,50 puntos. Con lo cual, pasamos a la apertura de los criterios automáticos, la oferta automática. Jolín. Un momentito. Ay, vale, ya. Construcciones Sanle Lugo SL. Prezo total 507.460,34 euros. 419.388,71. Correcto. Comprométese a executar nas melloras de obra consistentes en superficie a pavimentar e sinalizar horizontalmente coas características definidas no cadro resumo do prego de CAP de 3.500 metros cadrados. <coughs> Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos, sí. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 8.396,17 euros. <coughs> Perdón. E a efectos de desempate 13-0. <coughs> Cholo SL, prezo total 447.723,26. 370.019,22. Correcto. Se compromete a ejecutar unhas mejoras de obra consistentes en superficie pavimentar señalizar horizontalmente con as características definidas en el cuadro de resumen del pliego de CAP de 20 metros cuadrados. Se compromete a un aumento do prezo de garantía de 3 años, sí. Se compromete a ejecutar un programa de divulgación e puesta en valor das obras ejecutadas por un importe de 150 euros e efectos de desempate 26, 1. Francisco Gómez Icía SL. Prezo total 469.832 euros. 388.290,91. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en superficie a pavimentar e sinalizar horizontalmente coas características definidas no cadro resumo do prego de CAP de 104,90 metros. <coughs> Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos, sí. Compromete a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 1.115,70 euros e a efectos de desempate 215,4. <coughs> Un Grupo Bascuas 2008 SL. Prezo total 492.729,25. 407.214,26. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en lonxitude a pavimentar e sinalizar horizontalmente coas características definidas no cadro resumo do prego de CAP de 0 metros. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos si. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas non oferta. Efectos de desempate 114,4. Ordescón SL. Prezo total 494.354,74. 408.557,64. Correcto. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en superficie a pavimentar e sinalizar horizontalmente coas características definidas no cadro resumo de prego de CAP de 5 metros cadrados. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos si. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 561,98 euros. E efectos de desempate 18,0. Ovisa Pavimentos e Obras SLU. Prezo total 452.419 euros. 373.900. Sí. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en superficie a pavimentar e sinalizar horizontalmente coas características definidas no cadro resumo do prego de CAP de 30 metros cadrados. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos sí. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 300 euros. E efectos de desempate 51, 1. Provisa Vías e Obras SLU. Prezo total 504.570 euros. 417.000. Correcto. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en superficie a pavimentar e sinalizar horizontalmente coas características definidas no cadro resumo do prego de CAP de 2.500 metros cadrados. Comprométese un aumento do prazo de garantía de 3 anos, sí. Efectos, comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 6.000 euros. E efectos de empate 225, 5. Finalizada a apertura pública de ofertas. Pasamos a deliberar. Ya. Sendo las 10:32, inicia mesa de contratación de Riotorto, mellora a seguridade vial LUV 5101, a Rodríguez LU 124, Marco de Álvarez, no, N 640, punto quilométrico 4965 e 5765. Expediente de contratación del año 2025, número 46. Bueno, procedemos a dar cuenta de las valoraciones de la oferta técnica dos criterios basados en juicio de valor, que son los siguientes. El licitador Construcciones Carballeira SL obtiene una puntuación de 10,50 puntos y el licitador Obras y Saneamientos Galicia SL obtiene una puntuación de 11,50 puntos. Con lo cual procedemos a la apertura de los criterios automáticos. Obras y Saneamientos Galicia SL. Prezo total 62.241,72. 51.439,44. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en lonxitud de barreira metálica de seguridade coas características definidas no cadro resumo do prego de CAP, non oferta. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos, non. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 190,91 euros. E a efectos de desempate, 2, 0. Construcciones Carballeira SL. Prezo total 63.215,24. 52.244. Correcto. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en cuneta rebasable revestida de formigón coas características definidas no cadro resumo do prego de CAP, non oferta. Comprométese un aumento do prazo de garantía de 3 anos, non. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por non oferta. Efectos de desempate, 20-0. Finalizada a apertura pública de ofertas. Vamos a deliberar. Ya. Siendo las 10:38, se inicia mesa de contratación del servicio de mantenimiento integral dos aparellos elevadores e portas automáticas nos centros de atención ás persoas maiores de Trabada, Meira, Pol, Castroverde, A Fonsagrada, Pedrafita do Cebreiro, Navia de Suarna, Ribas de Sil e Ribadeo da Deputación Provincial de Lugo. Expediente de contratación del año 2025, número 59. Realizada previamente la apertura de la documentación administrativa y teniendo en cuenta que la misma está correcta, procede la admisión de los cuatro licitadores presentados, que son los siguientes: Orona S. Cop, Otis Mobility S.A., Schindler S.A. y TK Elevadores España S.L. Con lo cual procedemos a la apertura de los criterios automáticos. Otis Mobility S.A. Oferta pola cantidade de 18.144 euros, aos que habrá que engadir un 3.810,24 euros en concepto de IVE, o que ascende a un total de 21.954,24 euros. Comprométese a realizar formación teórico-práctica segundo o definido nos criterios de adxudicación letra K do cadro resumo? Sí. A efectos de desempate, 3.170,24. Orona, Sociedad Cooperativa. Comprométese a realizar o servicio pola cantidade total de 25.437,12 euros, <coughs> aos que haberá que engadir 5.341,80 euros en concepto de IVE, o que ascende a un total de 30.778,92 euros. Comprométese a realizar a formación teórico-práctica segundo o definido nos criterios de adxudicación letra K do cadro resumo? Sí. A efectos de desempate, 2.675, e marca con asterisco. Orona S. Sociedad Cooperativa cuenta con la declaración de excepcionalidad aprobada mediante resolución de la Dirección General del Servicio Público de Empleo Estatal. Bueno. Schindler S.A. Comprométese a realizar o servizo pola cantidade de 19.680 euros, aos que haberá que engadir 4.132 euros en concepto de IVE, o que ascende a un total de 23.812,80 euros. Comprométese a realizar formación teórico-práctica segundo o definido nos criterios de adxudicación letra K do cadro resumo, sí, a efectos de desempate 2.513,30. TK Elevadores España SL. Comprométese a realizar o servizo no período de 2 anos pola cantidade total de 13.104, aos que haberá que engadir 2.751,84 en concepto de IVE, o que ascende a un total de 15.855,92 euros. Comprométese a realizar formación teórico-práctica segundo o definido nos criterios de adxudicación letra K do cadro resumo, sí. A efectos de desempate, 2.844,20. Finalizada a apertura pública de ofertas. Vamos a deliberar.